estalar. Vou estalar. Naiden estás a chouriciños nunha bota, copiños de Ribeiro nin pulpiño de Carnota. E a min o que me chifle unha boa grella da criolla cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño del bariño, iso sana é. Pa min un peixiño da ulloa, iso sana é. Pura sana é. Arredemos, a ver se agougo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mon, mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deixes. Vou. Tráeme ese boi que o papo con filloas, con viño de chantada que é mellor que o de Rioxa. Carneiro de moraña con chicharros e cebola cun bon pan. Oh, mire, oia, iso sana é. Marisco logo nin falamos, iso sana é. Un copiño de albariño, iso sana é. Pa min un queixiño da ulloa, iso sana é. Pura sana é. Arredemos, a ver se agougo. Son un labón, son un labón, arredemos, non teño fondo. Son un labón, papo queixo bebo viño e tamén como xamón. Mon, mamón, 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 mamón. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Vai estalar. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deixes. Vou. Un roscón, eu quero un roscón, que de postre está mellor que un pemento de Padrón. Un roscón, eu quero un roscón, que de postre está mellor que un pemento de Padrón. Ei, eu vou estalar. Ei, non te queixes. Vou. Eu vou estalar. Ei, non te deixes. Vou. Que non hai máis nada. Eu vou estalar. Moi boas, benvidas, benvidos a Sandra Calle o É que tanto aplauso. coa emoción. Señoras y señores, muchas tardes y buenas gracias por su asistencia a esta convocatoria. Grazas, Mariano, benvido tamén. Hoxe imos falar, voulle dar un pouquiño máis de voz ao meu pitorro aquí, porque me quero escoitar. Entón, hoxe imos conversar, rexoubar, aprender máis sobre nutrición deportiva con Gerai Román. Benvido, Gerai Román, a este teu programa na Dietista Lobeirista. Hola, boas. Bueno, importante dicir que non somos primos, que só me acaban de preguntar. Non temos relación familiar que saibamos. Ningún tipo de relación. No. Fíjate. Pero podría ser. Por poder Somos colegas de profesión, iso sí. e de apellido, nada máis. E de apellido, que é Bueno, xente guai. imos ir saudando a xente por aquí, entón,
Boas, un día máis por aquí, moi boas, Dieguito, benvido, hola, dietista realista. Todo o mundo a facer burpees. Sí, ahora mismo. Así me gusta Dieguito, moi ben. Fixeche exercicio hoxe? Dieguito, fixeche exercicio hoxe? Pregunto. A ver, a Vou xente por procurar aí. o anuncio de Uber falando de hamburguesas e cochinillo para un programa de dietista. Sí, é que Twitch fai o que quere. Non controlamos Aceitado, os anuncios. axeitado, vale, bien. Moi boas, Juanjo, que tal? Moi boas, Enubeira. E moi boas, Mad Malcap. Paso a saudar e pouco máis, non sei se poderei quedar moito. Non pasa nada, Baseiro. Dito isto, o programa é teu, Sandra. Meu. Veña, pois fora. Mati, que A un casa. Pois nada, Gerai, preséntate aí para a xente que non te coñece, a que eres, que te dedicas. quen eres no chat cando chateas? Cando te... ¿Quién es? Si ando por aí, son Jerry, creo que recordar que era Jerry. Para redes sociais son un caos, xa o estaba falando antes con eles, así que creo que son Jerry RL ou algo así, xa non me acordo. Nada, son dietista, aparte estou especializado en nutrición deportiva, levo algún competidor, pouquiño máis, o sea, aparte desto son funcionario do Estado, para que vexades que traballo moi duramente. Estou rodeada aquí hoxe. Aí está. Sí. Intentamos facer un pouquiño de dietética para todo o mundo. A parte de deportistas tamén levo, bueno, pues, persoas que non fan deporte ou persoas xa non deportistas, senón persoas que fan un pouquiño de, que se moven un pouquiño. Mólame moito a denominación de deportistas ou persoas, Sí, é bueno, que non é o iso- mismo, o sea, Iso é que espera, pero iso falamos despois, porque iso é Vale. importante. sí. Entón, a pregunta é, por hombros que da sociedade que non fai deporte. por que te especializaches en deportiva? Porque é unha parte da nutrición que de verdad non me atrae nada porque é como que hai que ser demasiado puntilloso e facer. Pois mira, foi todo un pouco por casualidade. O sea, eu noutro programa, de feito, estivéramos falando de, bueno, cando vimos a falar, de facer un programa sobre TCA ou sobre, bueno, deportiva. Eu son un dietista con TCA. De feito, cando empecé con Twitter, que o quitei ou teño aí parado, tiña dietista con TCA, era o meu nome. E despois quitei-no, despois dixen, porque son un caos. Sí, soy horrible. Pero no mundo do deporte hai moito TCA encuberto e creo que en parte moitos empezan por aí. O sea, moitos empeza por aí. Entón, ben, unha parte importante de intentar levar un control alimentario non basado únicamente no que se levaba daquelas, que era arroz e polo. Bueno, daquelas e agora, hai algúns que siguen arroz e polo. E hai moitísimo entrosismo de xente que é entrenadora que se fai un cursiño de media hora de nutrición deportiva e non ten estudios de Xa base. explican cousas. Sí. O típico monitor de gimnasio que che fai unha dieta sen ter competencias, non debería, ni meterse aí. A ver, outra cousa que faga unhas recomendacións, cousa que eu tamén fago, eu fago recomendacións a nivel deporte, non é a miña competencia, evidentemente. Podes decirlle, mira, pois eu faría deporte 2 ou 3 veces a semana para sentirte mellor, punto, xa está. Ou iría a facer bici porque a mí me gusta ou porque a ti te gusta e xa está. O problema é cando xa empezan a pautar dietas, é dicir, tens que comer isto outro. Chegache xente que dices, min este deume isto, arroz e polo, para comer arroz e polo, para cenar arroz e polo, E todo claros de exagerando, huevo. está. E claras de huevo, e arroz e polo tamén para de postre, e despois de vez en cando brécol con xambón, pero moi de vez en cando. Perdón un momento, comenteiche arroz e polo tamén. Sí, efectivamente. Eso, esquecereseme de decir eso tamén. E empecé con un tema de, bueno, pues, o típico, axudo a persoas do meu ámbito, un pouquiño, pásame este interesa, e empecé, fixen a especialización en deportiva un pouquiño porque era, digamos, o meu entorno.
e despois xa me gustou, e sí que é verdad que é un ámbito moi cuadriculado en Sí, algúns aspectos. sí. Depende do deporte, depende das necesidades, depende se faz crossfit, se faz culturismo, se faz fútbol, que depende de mil cousas, depende do gasto basal, Bueno, depende se ese deporte que falaba, que decías antes, se é un deportista ou é unha persona que fai algo de deporte. unha persona humana. No, claro, Digo creo que... Di, Digo Fran. eu, hai que vou puntualizar unha cousiña nada máis, en base a cousas que escoito, se faz crossfit, e te fías moito do ximnasio de crossfit, compra un esquelete novo tamén, sabes? As Sí, articulacións e todo isto vainas mercando xa, no mercado isto é un negro. pouco por ego, o sea, é polo que vin, é un pouco por ego. A min encántame o CrossFit, ora non o practico porque non teño tempo. O sea, basicamente non me dan as horas para ir, entón fago bicicleta uns días, fago gimnasio outros, pero o CrossFit hai un problema. O que non é un problema, para min é unha ventaxa, pero claro, hai que medila. É dicir, eu acabo de entrar no box, non? Pero igual teño unha persona que leva 6 anos, ou 7. Morriches ou? No, é que me está facendo mal, non? Ah! Está quente, estaba poñendo. O problema é que eu acabo de entrar, son novato, levo un mes. E quero claro, facer o que fan os que levan 2 anos. Claro, o problema é ese. O sea, todos temos que deixar o ego na casiña para Non te entrenar. queimes, Fran. Claro, non somos... Nin todos vamos ser Michael Phelps en natación. Mira que di Mandalcap. O CrossFit sobra yo unga. En Estados Unidos creo que é como din os marines, hua. É unha cousa así. Sí, é un problema que hai nese deporte. Despois é verdad que se crea un ambiente familiar que axuda moito. Pero claro, entre ese ambiente familiar que axuda moito e pasarse, pois hai moi pouquiño. Hai unha delgada liña aí, sí. Sí. Eu concordo que hai unha delgada liña. É Sí. que o tema de facer grupo para o exercicio é super importante. Se faz grupo sempre vas moverte máis. Entón, a pregunta era, porque a min sí que me ve moita xente pedindo nutrición deportiva, e eu normalmente digolles, a ver, non te flipes, non eres deportista. Claro. Porque vayas, entón, iso gustaríame que falaras un pouco, o sea, que se considera deportista, que se vas ao gimnasio, en que vayas 3-4 veces a semana, non tens que facer nutrición deportiva. A ver, vamos por cachos. Vamos Como por dixo partes. Sí, ya, que el deste perdo follos moi ben. Temos varios tipos de persoas. Eu sempre os divido en a persoa que é sedentaria e fai deporte, que son a maioría, que traballan de oficina e, que sei, van ao ximnasio 3 ou 4 veces. Entón, bueno, non eres un deportista, eres unha persona sedentaria que vai ao ximnasio ou que fai deporte por intentar mellorar a saúde. Non necesitas unha dieta especializada, salvo que queras perder peso, que aí xa entraríamos en outros valores. Non necesitas nutrición deportiva. Unha persona que necesita nutrición deportiva para conseguir X é unha persona que entrena todos os días, que ten un obxectivo específico. É dicir, en caso de powerlifting, pois eu quero levantar 250 kilos en 7 meses, é un decir, Bueno, pois esa persona, aparte de ter ese adestramento específico para eso, ten que ter unha nutrición acorde. Ou unha persona que quere botar un maratón, ou unha persona que quere facer unha OCR, ou unhos xogos X. Estamos falando xa a niveles un pouco serios, non pois vou de pachanga cos colegas, vou botar un partido o sábado, ou vou facer incluso unha OCR, ou, bueno, unha CR, unha Fiorato, unha Spartan Race, ao final de ano, porque vou cos colegas e boto unhas risas. É importante separalo, porque o nivel de exixencia que ten unha nutrición deportiva non o pode levar calquer persona que teña unha familia, non, é imposible. Sí. Falaban Gerai cando eu vin cando estaba en plena voráxine deportiva cultivando tamén a miña actual TCA, vía docus de ciclismo, de natación, porque eu sempre fui un nadador, vía docus de triatlón, vía a Valentí San Juan, canto daño fai ese pavo. Entón, en plena voráxine diso, vin o documental do Movistar Team de ciclismo.
e falaban do estrés gástrico. É dicir, de que os pavos, despois dunha volta, na volta a España, por exemplo, que tiñan que regular de tal maneira as inxestas, é dicir, tiñan que meter tantos... Calorías. Claro, tantas calorías, Inxesta, sí. en tan pouca inxesta, que Mm. tiñan que recurrir a moitos suplementos, a moitas historias, Sí, e a geles, que Mira, pasaban, vouche poñer un exemplo. sufrían de estrés gástrico que vomitaban e todo, é sí, dicir, normal. fastidiado. Mira, vouche poñer un exemplo. Eu levei un strongman que pesaba 200 kilos. 205. O que foi campeón do mundo de Vigo. Non podo decir quen é. Non suelo decir, non, por contrato, por así decirlo. Non digo quen é. 205 acabou comigo. Ese chico comía 2000 calorías por cada comida. Facía 5 ou 4 ingestas, 5. O sea, podía estar no seu máximo exponente. Tamén entrenaba toda a mañá, entrenaba parte da tarde, o sea, era unha bestia humana. A parte, bueno, pues aquí habría que meter outro tipo de sustancias. Claro, iso con comida normal non ocorre. No, Sí, no, sí. mira, pues mira, eran batidos, non solo batidos de proteínas, senón batidos con carbohidratos, aparte, estamos falando de que había vía aberta para comer pizzas os fines de semana, porque non chegas ás Hai que calorías, meter, claro, claro. non chegas, é imposible chegar, El imposible. non podía permitirse o luxo de perder masa. No. El tiña que ganar, porque aparte, por exemplo, no Strongman hai unha cousa, non pasa en todos os deportes, isto é moi peculiar, xogan con inercias de peso. Non é o mismo tirar dun camión con 100 kilos que con 200. Esa inercia que tú aportas axuda. E non me acordo, estaba lendo por aquí, é que isto é un pouco caos para mí, porque estou intentando mirar pos ollos de algo que non Ti teño ollos. dalle, o chat sabemos nós, non te preocupes. Estaba eu aquí mirando que poñían aquí nos comentarios que o deporte de élite non é sano. Non é, para nada. Non é. Eu lembro que fóramos a unha charla, leváranos a unha charla cando eu nadaba, cando eu tiña 16 para 17, vale? Xusto un ano antes de facer o meu primeiro triatlón. Leváranos unha charla dun médico deportivo e tal, dicindo que, o sea, contábanos as enfermidades que se daban na natación. E eu asustárame, eu dixera, hostia, macho, tal. Pero resulta que tarde, o sea, ou xa estivera, ou a estiven dende esa data ata os 18 que deixei de nadar que me metín na marina. É dicir, tiven cortes, tiven bursitis non tiven tantas, porque non sei por qué, pero nacín forte de espalda, pero sí que tiven, por exemplo, otitis por un tubo, sí que tiven tirós, subidas de xemelo, pero houbo meses que eran diarias, cada día tiña unha subida, ou se me subía pola mañá ao despertar, é dicir, ao final, e a comida, claro, era barra libre, non había ningunha educación alimentaria para nós nadando como nadábamos, e estouche dicindo que en temporada alta eu chegou un momento que nadaba 1 hora pola mañá, facía 1 hora de ximnasio pola tarde, 2 horas de auga, despois volvía na bici, ia na bici e volvía na bici pola tarde, paraba para entrenar a fútbol durante 2 anos, 16 e 17 anos, paraba para entrenar a fútbol 2 veces á semana, que entrenaba 2 horas cos xogadores e 1 hora de porteiro. Todo iso... O gasto calórico era inmenso. Comía como un jabalí, claro. Cando quitas deporte e segues con ese hábito alimentario, claro, é brutal. Ese é o famoso efecto yo-yo. A ver, por nome xeral, este efecto yo-yo vese moito nas dietas, pero os culturistas tamén lles pasa moito. E nos culturistas vexo moito e é moi difícil controlalo. Tamén é verdad que hai unha parte psicolóxica importante, sobre todo no culturismo. É que o deporte é levar o corpo ao máximo. De feito, nas mulleres está a tríada do deportista que perden incluso a menstruación. Nas culturistas que eu levei, poucas mulleres, o 70-80% están sen regla. Claro, iso non é natural. No, porque mira, as cantidades saudables máis ou menos de graxa nunha muller normal están ao redor dun 20%, 18-20, creo recordar. Cando estamos falando dunha persona que vai competir en culturismo, están nun 15,
nun 15, nun 12, nunha muller e nun home estamos falando que podese chegar a un 4. É unha auténtica animalada. O sea, non é sano. O sea, o culturismo é o menos sano de todos os deportes. Non digo que o strongman que poñerse hasta o cu de prácticamente todo seña sano, pero polo menos non xogas con auga. Nos culturistas xogan con auga, xogan con descargas. É complicado. Quitando os deportes de contacto que aí xa se deixan os dentes. Eso xa é outro tema aparte. Fala aí do tema ese que dixeches da hidratación, de que secan, non? Sí. De que non beben. Eu os protocolos de auga nunca os levo. Nunca os levo porque é algo que me nego a levar, porque é algo que xogas directamente ca vida da persoa. Hostia, Pero, máis. Claro, é que, a ver, os protocolos máis ou menos depende do entrenador de turno. Eu só levo a alimentación hasta ese punto. Cando xa empezan a xogar con auga, eu aí solamente levo alimentación. Non ando con bebe máis auga. Eu aí eso xa lles digo, mira, eu douche a pauta que necesitas para chegar a ese objetivo que é perder graxa. Claro, estamos falando que igual consumen 500 calorías, o sea, é mínimo. Prácticamente son todo protes, hai moi pouquiña grasa, hai moi pouquiño carbohidrato, porque cada gramo de glucógeno que almacenamos almacena 4 gramos de auga, hai que secalo moito, vale, eso é un cálculo que hai que facer, depende da persoa e depende moito. Dime. Esa pode ser a razón pola que cando tomas moito doce ou cando tomas moito hidrato de carbono, entrache sede? Pode, sí, a ver... Precisas meterlle auga ao corpo? Por lo menos a min pásame. No. Eso normalmente suele producirse por un aumento da insulina. É dicir, por exemplo, unha persona diabética, unha persona que lle sube moito azúcar necesita beber moito porque o seu corpo está pedindo eliminar ese doce. Pois é un pouco ese sistema, por así decirlo. Vale, esta xente o que lle pasa é que non bebe, deshidrátase completamente. Igual, vou dicir unha carga de auga de memoria, igual estou non dicindo mal, pero igual che beben 5 días antes da competición 8 litros de auga e empezan a baixar auga, e o día antes non beben absolutamente nada. Estás me dándose. Bebe de auga. Por favor, Non beben absolutamente nada e pasan un día sen beber auga e o día seguinte fan unha comida, un chimil, que lles chaman eles, unha comida super porca, sabes, chea de grasa, chea de sal, chea de azúcar, e aí sí que beben agua, porque aí, entre o sal, o azúcar, os carbohidratos, enchen o músculo, a auga enche o músculo, pero tamén eso hai que calculalo. Claro, tens que calculalo porque senón poden salir moi tapados. Eu calculo a alimentación. Pusquis está tomando nota. Pusquis está tomando nota xa. Pusquis Celta está tomando nota. Anotando todo. Iso que dicía Geraio do bueno, a comida trampa esta. Sí, eso saiu do tema do deporte. Hai moita xente que facendo dietas como que o levou un pouco, fala un pouco de que consiste. O chimil resulta non se debe de facer. Eu case a considero unha conducta obsesiva e mala, porque ao final estás durante unha semana pensando solo non nesa comida, é dicir, eu teño un régimen super mega hiper estricto durante toda a semana no cal vou consumir, vou poñer uns números ao azar, 1700 calorías a base de comida super sana e vai chegar a comida do sábado e voume poñer toda a porcallada que eu quera, pero hasta unhas certas calorías para non perder o que xa ganei. Claro, ao final daste conta que toda esa xente acaba pensando solo de sábado en sábado. É como... E aí empeza o TCA. Pode empezar un TCA. Non digo que empece sempre, pero pode empezar un TCA. Pero o TCA empeza... E vou falar... Isto é autobiográfico, vale? O problema non é cando pensas só na comida no chimil, cando pensas nesa comida de sábado ou nesa comida de domingo que faz fora da historia, non? Eu non facendo esa comida, eu decátome agora, mirando cara atrás, que eu pasaba os días pensando en que ia comer, en que ia tomar a media mañá, en que ia xantar. Sí, pero aí, claro, é que unha cosa é, hai moitos trastornos alimentarios. Eu, por exemplo, teño... Casi tiro todo. Eu teño un trastorno por atracón, vale? Este trastorno é un pouco o que, non tanto como dices tú, pero eu era como se me puxera unha nube negra e eu abría a nevera e a min daba igual, dulce, salado,
absolutamente O que igual. era. O que houbera, metía a cabeza na nevera e afogaba ali o que fixera falta. Era como unha Cal era nube o teu negra. deporte, Gerai? Eh? Cal era o teu deporte? Pois eu fago moitos. Hasta pádel fago. No, pois mira, Padre o eu tenis fago, para pijos. efectivamente, E de aí eu non me va. pasei unha temporada durante 2 anos facendo CrossFit e gimnasio á vez. E agora levantei un pouquiño o pé porque o ritmo de vida non me dá e vou ao gimnasio 2 veces a semana ou 3 e estou facendo bicicleta así como clase de spinning, por así decirlo, por manter un pouco o ritmo o cardio. Pero non me gusta. A min todo que sea cardio non me gusta. A min gustame mover pesos. E tamén me gusta moito o powerlifting, pero como son medio bestia, acabo lesionado. Entonces intento non lesionarme. Galego. Un inciso aí o que está dicindo en Ubeira do tema de que tivo que ir a un nutricionista deportivo porque estaba morta todos os días. É que as mulleres tendemos a comer fatal Moi e menos pouco. calorías das que debemos porque normalmente estamos a dieta, vivimos a dieta. Entón, pode ser un pouco por aí. Non sei a túa historia en Ubeira, pero sí, é que Mira, vivimos eu como Que nos chame, Nogueira, chama ao número que chama pasaba por Ubeira debaixo conta. e O gasto, coméntanos aquí en directo. claro, ao final o metabolismo acostúmase a iso e gastamos como mecheiros, esa nada e tal. Temos isto enchufado. Con 4G a tope. a ver, os gastos basales, basales habría que calculalos, como calquer nutricionista ou dietista e non hai voltas que darlle, e de repente o gasto calórico que se fai nun exercicio valía bastante. Para ser exactos, habría que facer unha calorimetría indirecta. Isto non se fai, porque é costosísimo, hai que necesitas un laboratorio, non se fai. Estímase. Eu, a estimación que fago, por exemplo, en un home, porque os homes máis ou menos consumimos máis calorías que as mulleres, en un home, eu utilizo moito o pulso, o factor cardíaco. Máis ou menos cada 10 minutos son 80 calorías a un ritmo de 120, 130. Máis ou menos, vale? É unha media estimada. E das mulleres, pois son 70, 65, 70 calorías. Esa é unha estimación. Claro, aquí podes atopar homes que nunca na vida fixeron deporte que gastan 150 e mulleres que gastan 180 porque nunca na vida fixeron deporte, ou todo o contrario, xente moi deportista que claro que tamén depende o seu gasto basal, é dicir, igual que te atopas unha persona con 40 de pulso estando en descanso. Entón, claro, isto necesita, pois, canto pulso tes cando estás descansando, canto pulso tes cando estás facendo deporte, cal é a tua media. Isto é, digamos, unhas medias semanais que hai que facer. Pero, bueno, Claro. Parouse aí o Gerai. Ui, Quedou. pois, por favor, Sandra, vólveme a definir o pádel. Que dixeche do pádel? non E sei o se sigo tenis falando. para pijos. Gerai, sigues falando agora. Agora, Quedaches aí un pouco parado. conxeado allí. Non sei que pasou. Ti vai poñendo caras interesantes para quedar interesado que en plan. ¿Sabes? Igual saltou o carallo do salvapantallas do chisme este. Saber. O pádel non Ya, conta, a min falla moita gracia, o pádel non conta. O pádel, unha sesión de pádel así medio decente, igual son 700 calorías por hora. Sí, como, bueno. Pero é pa pijos, efectivamente, é pa pijos. O que estabas contando En Ubeira, chama. é un Chama en Ubeira. Que non E o te ve ninguén sabe quen es. É o exemplo de que iso, a nutrición deportiva é como moi de matemáticas, de medir por aquí, por alá, tal. Eu referíame ao común dos mortais que pensa que é deportista, pero non é, nin necesita un nutricionista deportivo, como creo que é a razón de Nubeira, ou as mulleres que vivimos a dieta continuamente e que ao final, claro, viven como sen enerxía a maioría do tempo, seguramente para adelgazar. É que hai un problema. Necesita máis calorías, que o que lles dá medo. Hai un problema que, sobre todo, cas mulleres, que é esta imaxe que está non perpetuada, porque agora estáse perdendo e tal, pero esta imaxe voluminosa. Unha muller necesita ter un porcentaxe de grasa dun 20%. Isto non se llevan ver,
é que non é sano que se vexan durante todo o ano. A ningún deportista de alto nivel se lleven durante todo o ano os abdominais. Incluso o Cristiano Ronaldo, pode haber algunha excepción como Cristiano Ronaldo, pero aún así en verán tápase un pouquiño. Non é sano para o corpo, non podes estar a esos niveles de grasa todo o ano, porque non é sano. O sea, de feito no culturismo, sobre todo, fanse etapas de volumen e etapas de definición. O normal non é facer unha etapa de volumen e unha etapa de definición en caso de querer estar un poquinho mellor po verán, como suele pasar moita xente, pois eu estou, igual 5 ou 6 kilos, un poquinho tapadiño, que é o que se suele decir, e despois adelgazos un pouquiño. Vale, eso non é un volumen e unha definición. É que se me está ocurrindo unha maldade, porque eu teño albondigais deses. Sí, todos estes aí debaixo están. Eu non os vi nunca. Están debaixo aí. Eu non os vi nunca. Decía un cabo primeiro que tiña eu, que tiña un barrijolo así xeitoso, decía, yo los tengo aquí, bien engrasados, para que non siden. Hai algo que non falamos que creo que é básico, que Justo, mira, Madafaka. Ten toda a razón do mundo. Mad Malcap, pero bueno. Para min é Madafaka, acabouse. É que hai unha cousa, son disléxico e non vexo ben cando estou así a última hora. Madafaka, para min é Madafaka. Ningún deportista está a esos niveles de grasa todo o ano. Salvo que fagan pasta da... Claro, salvo que fagan pasta non do deporte. E máis hai unha cousa. Os que fan pasta de imaxe gravan unha tirada durante o mes de sequedade. Sí. Gravan unha tirada de vídeos con roupas diferentes, en sitios diferentes, non sei que, e despois pa diante, van publicando Justamente, aparte digo vos unha cousa, esas fotografías están feitas con, decir, vamos sacar unha foto dentro de 3 meses. E de feito, contratante para, mira, dentro de 3 meses teño esta sesión fotográfica, necesito chegar a este punto. E hai unha cousa moi importante, e a xente non o sabe, pero podemos decir que o 70% da xente que chega con algún certo tipo, sobre todo cando é estética, o sea, cando é culturismo, é que non me gusta meter o deporte do culturismo, pero é o que é. Non van solos, van acompañados de farmacoloxía. Pero acompañados de... Iso vese mogollón nos actores, o que fixo Lobezno, como estaba nos 2000, despois do CrossFit. Como estaba e como está. Non me acordo quen fixo a Bane, el malo de Batman. Como se chama ese tipo? Este o que despois fixo Venom. Bueno, Tom Hardy. Ese creo que nunha entrevista reconoceu indirectamente que consumira porque dixera, pero que vos que pensades que como se gana tanta masa muscular en tan pouco tempo ou algo así, sabes? Eu non recordo, pero que é normal, tú non podes... Tom Hardy xa para que tiña a de El Luchador, hai unha peli que se titula El Luchador, que son Tom Hardy e outro tipo, son irmáns, fan MMA e toda a pesca, e o pavo xa estaba fibradísimo aí. Sí. Pasa que mi madre querida, eso están para eses 40 días de rodaxe e se acabó. Despois así ves a como se chama o de Gladiator 1. Russell Crowe. O Russell Crowe, joder, cando acabou de facer Gladiator, pegou un pico que cuidado. Bueno, tamén a idade xa non ten esos anos. Non, pegou un pico daquela mismo. Despois volveu a afinar, pero daquela, xusto despois da rodaxe, pegou un pico que flipas. Normal. De aí Madafaka o tema do culturismo, o culturismo natural. Sí, mira. Son os padres. Que bueno. Poden ser os pais. A ver, eu teño non vou dicir experiencia porque non teño experiencia con ningún deles, pero teño como esa ilusión, como Papá Noel. Sí, sí. Pero é verdad que... Non teñen controis de dopaxe, colegas. A ver, eu... Teñen algún e teñen despois como unha especie de polígrafo ou algo así. No CrossFit, de feito, houve un tío que se... No CrossFit cargáronse uns cuantos. De feito, houve unha cosa que xa non utilizaban dopaxe como tal, nin testo, nin cosas destas, que utilizaban os famosos SANs estos, que non daban positivo hasta que despois os metou a aguada e tal, e caeron como chinos, pero como chinos, porque empezaban a utilizar ligandrol, bueno, unha serie de... Non vou dar ideas, non vai a ser aquí. Non os digas. Vale. Entonces, claro, empezaron a caer como chinches, porque daban positivo. Que pasa? Que fixeron?
nas CrossFit Games dixeron, mira, o que dé positivo 5 anos de sanción, 6, 10, Entón, aí está. entonces aí cortáronse, pero tamén hai que dicir unha cousa, hai moi bons médicos, cando hai pasta polo medio sempre hai bons médicos, entonces os esos metabolitos que deixan na sangre, bueno, na orina, mellor dito, teñen unha vida, entonces claro, os médicos Controla esta calculan A ver cando cuánto te pode, podes meter. é Están, complicado. están aí falando no chat do Ozempic, O Ozempic, sí, o Ozempic é moi famoso. Que, bueno, é que isto dá para un Twitch aparte dunha hora falar Sí. desas cousas, pero Sí, o Ozempic, sí. o que fallas bueno, non me sai agora o que tengo Ozempic. É que vai ao nivel cerebral e quítache a sensación de ter fame. Vaiche no tema da saciedade. Non, Pusquis, non chamou Enubeira. Enubeira non se atreve a chamar. Non nos quere deleitar coa súa fermosa voz, seguro. Si, adelgazas porque, claro, non tes fame, non comes tanto. O que pasa é que hai un problema, para os deportistas non perdes se pode utilizar. Xusto, é o que vas dicir ti agora. Perdes masa muscular. Mm. Agora hai unha cousa que se chama a cara de Ozempic, que quedache todo escolgadillo. O 25%. Como? O 25% é o cálculo. É que adelgazas moi rápido. O 25% de peso que perdes co Ozempic é masa muscular. Masa muscular. É unha animalada, porque tú date conta, Barbaridade. tú a graxa podela recuperar moi facilmente. Sí, facilmente. Pero o músculo non. É dicir, unha persona sana que non haxa entrenado nunca na vida gana 12 kilos de músculo en un ano. O sea, en un ano entrenando ben. 12 kilos de músculo. Sí, pero estamos falando dun novato que nunca na vida agarrara unha pesa. Vale? Claro, no meu caso, por exemplo, que nadei toda a vida, se me tiro á piscina xa gano máis, non? No, menos. Porque tú xa tes a musculatura feita. Ah, vale, eu xa teño, sí. Tú xa tes. No, pois hai memoria muscular. Hai memoria muscular. Hai unha memoria muscular. Eu cando me tiro á piscina podo botar anos sen entrenar, tiro á piscina e teño maniotas unha semana. Despois desa semana, tira. Non volto a ter maniotas. Eu sempre poño un exemplo moi tal. Eu gustaba moito facer sentadilla. Sentadilla e peso morto para min son os meus exercicios preferidos. Eu podo pasar sen facer sentadilla, imagínate un ano. Eu non teño moita máxima, a máxima en sentadilla son 170 kilos, paso un ano sen facelo, quedome en 70-80, empezo 70-80, pero en 6 meses recupero os 170. Claro, se tú non fixeche nunca, sabes, se nunca fixeche sentadilla, non vas chegar a tanto peso. Sabes o que che quero dicir? Pero ese mecanismo de o teu... É que non é só un mecanismo de musculatura, é un mecanismo do sistema nervioso central. Cando os exercicios son multiarticulares, non só é o músculo, senón é o sistema nervioso completo. Sí. E ese mecanismo funciona, e ese ten memoria, porque é un automatismo que tú faz despois de moitas repeticións. Memoria muscular. Xusto, pasa o mismo cando nadas. Ese movimento, bueno, depende como nades, que eu de natación non sei nada. Cabeza, todo, a respiración, todo vai mecanizado. Sí. Entonces o músculo dice, isto xa o sei facer. Entonces faino, ben, non é o mismo facelo todos os días, que vai ter, pois, esos, yo que sei, sentadilla 170, que os vai levantar, que facelo despois dun ano, que metes 170 e, bueno, quedes planchado como un papel, sabes? E al vai. Putos burpees. Será a dietista realista. A mí gustaría que falaras de se é posible ganar músculo e perder grasa a vez. En dous casos. Veña. Cando eres unha persona obesa non que te sobren uns kilos, senón igual un obeso grado 2 de aí para arriba e empezas de novo no gimnasio ou se te estás dopando, non hai máis opción. Se tú eres unha persona que xa foi ao gimnasio e eres obeso, é como intentar soplar e sorber a vez, non se pode. Ou perdes grasa ou gañas músculo. Claro, é que necesitas dúas cousas distintas. Necesitas, por un lado, facer un déficit calórico, que é dicir, comer menos calorías das que gastas, e por outro lado, necesitas comer máis calorías das que gastes para poder crear músculo. Esa compensación dase ao principio, porque cando, por exemplo, o teu corpo non está feito
a facer exercicio, hai como unha especie de descompensación hormonal. Entonces, digamos que o corpo dice, coño, vou crear músculo porque mo están exixindo desde fora, pero non me están alimentando. Entonces empeza a utilizar un pouco desa grasiña que queimas, tal, pero estamos falando de gramos, o sea, de gramos, non nada de kilos ni nada. No, Ahora eu ben, penso se que o tú eres Nogueira unha... non ten razón. O que? De que hai que facer volumen. E vamos, que hai que facer volumen. É É que chamamos a volumen, é que chamamos a definición, é que aí está o problema. claro. Claro. Claro, é que somos persoas que facemos deporte por divertirnos ou persoas que queremos chegar a un objetivo X. Porque se para chegar a un objetivo de estoy bueno en verano non fai falta facer un volumen propiamente dito. O sea, quero dicir, comemos 200 calorías máis do meu gasto, non me tapo. E gastamos 400. No, simplemente con 200 non me vou tapar, porque 200 o organismo vai no asimilando el, e pode ir xerando un pouquiño de músculo, e xa está. E despois que, bueno, pois fago un mesiño ou dous, quito un pouquiño de 500 calorías, e xa está. Non fai falta unhas épocas de volumen como, bueno, xa non falamos de volumen guarro, que iso algunhas veces é unha porcallada. Que te refires con volumen guarro? Perdón, Sandra. Volumen... Este volumen volumen guarro. desmesurado. Volumen guarro ese que non te dá nin rascado a espalda, que te salen hasta o bulto aquí, sabes? Sí. John Cena, The Rock, toda esta xente, ¿no? The Rock que necesita alguén para que lle rasque o centro da espalda e estas cousas. Efectivamente, que te pos perdido. Hai outra cousa que eu tamén me canso de dicir, que é o tema das mulleres e de gañar masa muscular, de que a maioría das mulleres dalle medo facer exercicios de forza, todas estas cousas. Entón, non sei, conta aí algo. Dilo tú. Pois mira. Se che fan caso. Non van facer caso, pero eu digo, non o digo eu, é o que dice a ciencia. Ningunha muller se vai poner como Sylvester Stallone, nin como Arnold Schwarzenegger, ou como se diga, el chuache para los amigos. El chuache. Pero é que é imposible, simplemente por xenética. Unha muller pode estar musculada, sí. Hasta un certo límite, sí, porque non o seu organismo non dá máis. O sea, a Lidia Valentín, a campeona mundial, está bastante. A ver, é que a min esa muller que eu sigo e teñolle moitísimo admiración, é que teño un problema serio con ela. Que pasou? E o problema serio con ela é que a primeira e a terceira están expulsadas por dopaxe. Sí, iso é certo. E ela non. Ten un bon médico. Sí, eu penso que sí. E isto é unha opinión personal sen datos. Pero referíame que a vez e tampouco que este mazada aí. No, por exemplo, hai un nas redes sociales que se chama Antolov, que non sei se tedes visto, que potea, por exemplo, os chicos de gimnasio e tal. Sí, o tipo este fino que vai facendo que é o limpador. Sí, pois ese tipo é un powerlifting e tú velo pola calle e pode pasar por unha persona completamente normal. E ese tipo fai pesas como un campeón. Como un animal. E é un animal, xa me gustaría tirar o que tira el. É unha bestia humana. E tú velo, é que todo depende para que entrenes. Se entrenas para forza ou entrenas para hipertrofia. Igualmente, ningunha muller vai coller ningunha muller se vai parecer a un home por entrenar pesas. Ningunha. O sea, non hai maneira, salvo que te topes. Eso xa é outro cantar. Porque aí xa tes unha virilización por parte do dopaxe, non por parte do... Di en Nubeira, vamos, que aquí vai dopado todo Dios. Sí, sí. Instagram é un grande escaparate de dopaxe, eu penso. Moitísimo, moitísimo. De feito, hai unha forma bastante fácil de calcularo, O sea, tú tes unha persona que, imagínate, eu que mido 1,80 m, 84, non me acordo, 1,84 m debo medir. Seguro que menos agora. Verdad, Sandra, que alto. No, pero creo que por aí mido. Non sei medir 1,84 m daquelas. Igual encollín pola edad, pero... Seguramente. Pola edad e pola postura, xa sabes que encollemos. Ai, sí. Pois 1,84 m, quítame 4 centímetros, xa 1,80 m. Claro, tú imagínate que eu con 10% de graxa pese 90 kilos.
malo. E incluso con 85 xa empeza a desconfiar. Con 85 pode ser que vaya solo, sí, pero con 90 non. Con un 10% de graxa falo. O sea, claro, podo pesar 150 kilos. Se estou como un barrilete, pois, oye, mira, podo. Pero estamos falando cando vamos marcaditos de abdomen, así todo, aí sí que non va solo. É unha forma fácil de, máis ou menos, de sabelo. Falando de dopaxe e tal, tema a suplementación. Falan aí un pouco dos suplementos que sí teñen evidencia, porque a xente tamén Hai lle dous. encanta. Bueno, creo que non, 3. bueno, 3, pero realmente os que eu un deles xa non o considero suplemento, que para mí son as proteínas. Vale. As protes para mí non, quen as quere utilizar que as utilice, que non, para min é outro alimento máis como, ademais eu algunhas veces utilizo como de socorro, é dicir, chego a casa Paramos da proteína whey, xente. Sí, de aislado de suero, bueno, de o que chámalle como queiras, porque hai caseínas, hai proteínas whey, hai proteínas de soya, hai de guisán, de chícharos. Coñecida é a whey, a de guisante sabe ascos. Sí, eso, sabe mal. Pero para min xa non o considero un suplemento, é dicir, eu moitas veces o utilizo por decir, mira, tema de rapidez, non chego aos meus A ver, tamén aquí hai que puntualizar unha cousa. A ciencia dícenos que para unha dieta normal e corrente 0,8 gramos de proteína por kilo chega. Para un sedentario. Para unha persona sedentaria. Sí, para unha persona sedentaria chega. É dicir, para alguén con 100 kilos de peso, sedentaria, 0,8, 80. 80 gramos, non? En cada comida ou o día? Non, o día. O día. O día, sí. Dentro de moito menos... Ui, espera, que cho lanzo a pantalla. Sí, nada, sigue cos suplementos, que xa logo imos con iso. Suplementos. Vale, suplementos. E despois o outro que sí que recomendo, que ten moitos estudios científicos, está avalado e seguro e tal, é a creatina. Eu dai non salgo. Esos dous son os... A creatina está avalado? Sí, pero hai miles e miles e Está máis miles... que estudiado, sí. Sí. Non te quedas calvo por tomar creatina. Nada. Isto vende, a calvicie vende de genética. Que esa Creapure. Creapure, sí. E hai outro que está tan... Unha pregunta que tiña eu, porque tiña... Espera, hai outro. A cafeína. Bueno, claro, pero que, claro, a cafeína, claro, pero eu tomo café como auga, sabes? Para min é claro, auga. Pero tamén se pode tomar como suplemento. Sí, como suplemento con pastillas, sí. Pero bueno, ese é un suplemento que está avalado. A ver, falo do que é a pastilla, non falo do que é o Monster, vale? Porque o Monster caca cando vai acompañado de 40 gramos de azúcar e tal. De feito, hai estudios que asocian as bebidas enerxéticas a curta idade con problemas cardíacos. Dieguito, queratina non. A queratina é outra cousa. Dieguito, queratina é para o pelo. Imos ver. A L-carnitina. Tira con ela. Que é? Vale, a L-carnitina é un aminoácido, se non creo recordar mal. O que pasa é que se lle deu moito bombo porque en in vitro funciona, axuda ao desplazamento e a queima graxes, pero é in vitro, despois realmente no corpo non fai nada. O sea, fai no in vitro, pero fora de vitro non fai. Nada. Entonces non científicamente non está demostrado. De feito, científicamente só están demostrados a cafeína e a creatina. O Fran do 98 non tiña nin puta idea. O Fran do 98 non tiña nin idea. A ver, Dieguito, a creatina fabrica o teu propio corpo, pero claro, é como todo, se a tomas por fora, pois é un suplemento a maiores. Un suplemento a maiores. Dá un pouco máis de efecto en pacientes con... Pode axudar a facer músculo e pode axudar tamén no tema mental. Sí, justamente. Pero que vou comentar. Que estudia estas cousas. Que pasa? Bueno, non fai falta facer recarga, non sei se ti faz recarga de creatina. No, porque basicamente é un problema da creatina que é indixesta, bastante indixesta. Iso ia dicir, que hai que ver que marca, hai que ver que marca, e como a tomas, a min sentame como... É como... A min
depende da marca, créame pesadez, é como Estou aprendendo, muchacho. Oe, e para a xente que cando facemos deporte, eu levo tempo sen facelo, pero cando tiraba na bici e toda a pesca, tiña un colega que facía ultramaratóns, Mm. ou trail running extremo deste, o sea, maratón trail running, facía 80 e pico kilómetros polo monte e tal, e o tipo aconselloume cando tiraba máis de 100 kilómetros na bici, aparte da pauta de beber, meterlle sales sí. para non deshidratar. Entón, como Sí, eu levaba normalmente auga na máis, que eu non metía merdadas do Decathlon solubles nin cousas destas, o tipo penso que era 49ers, non me acordo como é a marca, pero eran unhas pastillas de sal que ti metías, era unha 15 minutos antes de sair e despois unha cada media hora, unha cousa así. a ver, é que cando sudamos non só perdemos auga, Pero perdemos perdemos sales minerales, electrolitos. electrolitos, efectivamente. Entonces é un pouco volver a darlle todo eso que estamos perdendo ao organismo, nin máis nin menos. Despois, algunhas veces, sí que é verdad que os ultralight utilizan xeles e cosiñas así, que, bueno, eso xa depende un pouco das distancias, das necesidades de cada quen, bueno, eso Claro, fai isto falta. é como que dicíamos En antes Nubeira tenía que en Nubeira tiña que ter chamado. tiña que chamar. Pero Sí. isto é como que dicíamos antes de, a ver, non te flipes que realmente non eres deportista, se ata unha hora de exercicio, non te flipes, non fai falta que tomes nada maiores. No, claro, eu Bebe tomaba auguiña de vez en cando, E non listo. Claro, agomites, eu non isto tomaba agomites, porque hidrátate. eran días, estouche Claro. falando de tiradas cando eu facía moito deporte, que o mellor xa saíra pola mañá, pegar unha trotada dunha hora Exacto. e despois pola tarde Claro. mandáballe 4 horas de bicicleta. Aí, Entón, máis o dunha problema hora. Aí necesitas meterlle un aporto de sales minerais, aí necesitas outro, incluso aparte eu aí levaba- meteríalle máis hidratos, sabes, Claro, algo máis de e hidratos. levaba no reloxo tamén cada 15 minutos unha alarma que sonaba bebe, cada media hora unha alarma que sonaba come, entón levaba que si orellóns, que si dátiles, que si Claro, cacahuetes, e tamén hai que ter en conta a que velocidade ibas, é dicir, non é como eu igual que vou a 20 km/h de paseo. No, eu Sabes o que che quero decir? iba andando. Claro, a ver, Daquela andaba moito. sabes, igual topas con alguén, eu que sei, que fai ciclismo que che vai a 70 km/h e dices tú, mi madriña, claro que ten que Xa. comer, home, claro, o Eso gasto me que ten. chato, Xa, pero quero decir, a ver, No, non que é o me acaba de mesmo. facer gracia. A ver, Vai a 35. A 35 llaneando pode ir. eu nin a 35 xa non me vexo eu, tampouco. Eu fun a 29, 28, 26, 30, llaneando un poquinho cara abaixo. É que non sei quen preguntou antes a L-glutamina. Sí, Nubeira, que non dá Noveira, chamado. tira con ela. Noveira que non chamou. Claro, non Tira con chamou. ela. O sea, Xa o dixemos. isto, escoítame, podes facer o que queiras, Eu douche o meu consello de profesional, eu non saio de a creatina e a proteína e o resto non hai evidencia científica que faga nada. É gastar os cartos ou mexar caro. A cafeína. Punto. E a café, bueno, si a cafeína. O que pasa é que a cafeína eu meto café en vena, así que non... É que sabes que pasa? Di aquí Dieguito que estrés ter tantas alarmas para todo, pero é que cando saías a 3 horas ou 4 horas de montaña, de bici de montaña ou de bici de estrada, aínda que era Holanda, que era moi chan e todo o rollo, cando che pegaba unha páxara, eu non sei se a vos pegou unha paxara nunha bici, pero é que cando che pega unha paxara nunha bici, eu nunca cheguei ao punto extremo de terme que baixar da bici, terme que sentar e chamar á casa para que me viñeran buscar. Pero teño colegas que sí. E eso se suplementa, é dicir, se evita levando unha pauta reglada de come, bebe, come, bebe, come, bebe e sin parar. É dicir, aínda que estés cheo, tens que meter un pouquiño máis. Aínda que seña un grolo nomás, pero meter. Sí. A ver, hai outra cousa nos deportistas que é super importante, que moitos non o fan, que é os descansos. Ai, sí, que desos hai moitísimos, pero de feito non son, eu aí non metería os deportistas, porque os deportistas saben que hai que descansar. Aí metería as persoas que fan deporte pensando que son deportistas e dicen canto máis mellor. E aí estoupan. Claro. Que eso pasa moito. Sí. Sabes? E hai que aprender, isto vexo moito, de feito moitas veces eu teño consultas como estas charlas, por exemplo, algunhas veces son as miñas consultas, simplemente, pois recomendo isto, pero doume moitas veces conta de que hai xente que fai
luns, bicicleta, martes, voume inventar, natación, mércores xoga ao fútbol, viernes xoga ao baloncesto, Pádel. sábado fai un partido de futbito e o domingo dice, no, é que domingo vou competir e non podo co cu. O normal é que O máis seguro é que en cousa dun ano ou mesmo en meses desenrole algunha lesión. Ou Que se o máis seguro lesiona moito. Claro, entonces aí dices, mira, vamos facer unha cousiña, pero tú a que queres competir ou a que queres xogar mellor? E dice, pois eu quero, que sei, baloncesto. Bueno, pois vámonos centrar en un entrenamento máis específico ao baloncesto, fala cos teus adestradores, enfócate aí, e eu non che vou pautar unha dieta, come normal, come sano, e a partir de aí, tal, sabes, toma proteína, toma tal. Estén aí meténdose con el Hola, Nubeira, esta mensaxe está autoxerada. Chegaste ao teu número máximo de preguntas. Chamar ao teléfono, volve mañá ou chama. Un saúdo, Fran. Chama Nubeira. No, pero bueno, iso, é importante o timing, descansar e o tema do sono, igual que para baixar de peso, para o tema dos deportistas. E aquí hai unha cosa que igual a xente non o sabe, pero os culturistas sobre todo saben perfectamente que o músculo gánase cando dorme. Durmindo. Claro. O sea, un culturista non mira, un culturista de verdad non lle vas a ver sair de festa. El vai dormir, porque sabe que dormir é super mega importante para el. Más que facer, pode saltar un entrenamento, pero non vai saltarse dormir. Lea aí o que di Madafaca. A ver, di, jajaja, los flipaos de un pelotón de infantería de Zamora que vinieron a la última Big Bite todo el año a 12 grados y el día de la Big Bite a 26. Los 10 primeros kilómetros iban corriendo y cantando a gritos, cosas de milicos. Bueno, tenemos esas cosas, ¿no? Y a partir del kilómetro 12 vomitando por las cunetas los flipaos. Eu non lles chamaría flipaos, sino pouco informados. É dicir, porque eu tiña un colega que saía conmigo cando estaba en Países Baixos coa bici, e onde eu bebía cada 15 minutos sí ou sí, botaba a má botella e botaba un grolo, mínimo un grolo, máximo media botella, si me facía falta, si iba moi saturado e tal, el non bebía en toda a saída. É dicir, era capaz de facer unha saída de 2 horas e media, 3 horas, e non botar má a botella, que decías ti, macho, vai che dar algo, joder. Tan sequera un mareo tan che que dar. Porque mira que eu son de sicano, pero eu cando fago exercicio meto yo morro, Eu moito, A ver, depende do exercicio, era o que dicíamos antes, o sea, non estes aí bebendo moito porque podes vomitar. Entón, dicías antes, Gerai, que a xente cando se ve forte e cando está ben que se tira a entrenar máis da conta. Cando eu estaba nos Países Baixos, comecei camiñando polas mañás ou indo á piscina ou tal, pero houve un mes e medio, que foi cando me lesionei de todo, que ese mes e medio facía pautas de adestramento pola mañá e logo pola tarde saía eu pola miña conta a dar voltas na bici, é dicir, pois pegaba unha ruta de hora e media na bici ou ia correr coa cadela igual 10 kilómetros ou 12, aparte do que xa fixera pola mañá. Entón, ao final, claro, ti estás facendo unha hora sempre polas mañás, de luns a sábados, o domingo era libre, e despois, polas tardes, estaba facendo a vida que facía. É dicir, si Lucía decía de ir ao Ikea, pois íbamos ao Ikea. E era o Ikea, pateando o Ikea, e veña, camiña, máis cardio. Ao final, é certo que o Ikea non era, non é a proba, pero sí que é certo que moitos días na semana, ao mellor 3 ou 4, saía na bici a darlle unha volta. Claro, aquí hai que distinguir un pouco tamén, hai que distinguir un pouco que o exercicio que vamos a facer, o sea, o exercicio de alta intensidade con un exercicio de baixa intensidade. Explícome. Imagínate que tú por las mañas fas un exercicio de alta intensidade. Vamos a poñer que era. Que facías? Que non me acordo. Eu estaba adestrando para un trimán, para o medio Ironman. Entón, pues, tú poñaste días piscina, que era unha hora e cuarto de piscina, con exercicios de chan e HIIT, basicamente era todo levado ao HIIT. Claro, pero estálle metendo cardio, moito cardio. Era cardio, pero de alta intensidade. E logo facía pesas tamén co meu peso nada máis, é dicir,
Facía sentadilla, facía a zancada esta, é que non sei os nomes dos rollos que facía. Facía dominadas, Sí. todos os rollos, pero todo con peso propio. É dicir, a única Sí, actividade facías unha ruta de calistenia, por así, unha rutina de calistenia, por así decirlo. Exactamente, exactamente. Pero dicide aí o que é o HIIT, que a xente non ten Ejercicio de alta intensidade. Interval, high interval interval intensity. É Que eran como inglés. moito tábata. O sea, eu facía moito tábata, que eran Claro, 40 segundos a fondo, 20 de descanso, 40 a fondo, 20 de descanso. E ese paseo e esa bicicleta pola tarde como era? Era máis tranquila. Claro, é que aí Falando. xogamos un pouco o de como Casi. planificamos. Moitas veces a bicicleta case era un descanso activo. Eso é o que vou. Por exemplo, non sei se vos acordades, fai moito tempo, Rafa Nadal, salí de botar un partido de 4 horas e pico. E subise na bicicleta, andar na bicicleta elíptica, moi suave, moi... E a xente dicía, pero está tolo. Por que fai eso? Algúnas veces é necesario ese cambiar de movimento, ese parar o corazón desa maneira máis suave. Entón, claro, eu non vexo non o vexo mal, nin o teño que ver mal, nin moito menos, pero non o vexo problemático. Outra cosa que me digas, no, salgo como un can a dalo todo e a botar o fígado, me cago na leche, aí igual tes que levantar o pé, sabes? Porque aí veñen as lesións, ven o non descansar, ven os problemas, pues, poden vir problemas gástricos porque non hai un... O corpo ao final intenta adaptarse ao que lle estamos dando. É o que decía igual antes Sandra, se tú bebes nun exercicio que non debes beber, non é a primeira vez que teño vomitado facendo sentadilla. Por que? Porque non se me ocorreu a grandísima idea de meter un grolo grandísimo de auga xusto antes. Claro, faz a expiración, baixas para baixo, a xer está ben. Cando subes tú a pesa e a auga, sabes? Entonces é como... E dices tú, onde está o cubo? Sabes, xa buscas onde está a basura. E lo vai todo. Claro, hai que medir. Pero eu aí, por exemplo, sería un exercicio que se o faz en plan descanso activo, chapó. Bueno, facíao, agora xa non fai. Bueno. Ahora son... Espera, vou volver poñer os nomes, porque tiña aquí os rollos postos. Pasa que os quitei, queda máis limpo. Esto. Ahora son deportista. Nada, ia dicir que levamos unha hora e eu ainda non sei, pero hai algo que non dixemos que é a diferencia entre deporte, actividade física e exercicio. O Gerai quedou aí. Sí, no, estou. Non sei se queres comentalo ti, porque a xente, eu creo que por iso tamén se flipa un pouco. Non, eu son deportista. A ver, eu aquí poría dous... É que non sei como explicalo sen intentar non quero faltarlle o respeto a ninguén. Vamos a ver, o 95% da xente é persoas que, como a min, que temos unha vida, temos que traballar, dedicámonos a X ou a Y, facemos deporte por diversión, para manternos un pouquiño... Manter en forma... Sí, manternos en forma. A min, por exemplo, é o meu escape mental. O sea, para min ir ao xinasio durante unha hora, unha clase de crossfit durante unha hora é maravilloso. O sea, non penso. Iso é moi importante. É como para min seguir liña negra na piscina. O sea, eu tiro máis e podo estar seguindo liña negra unha hora e media sin problema. A min ponme unha barra na espalda para facer sentadillas e son feliz. Mira tú que tontería. Pois é eso. O sea, é desconectar e decir, bueno, pois... Non me acordo, había un culturista que decía que os problemas son menos cando tes unha barra na espalda. Para mí non hai problemas porque estás pensando de levanta a barra porque doi. Sabes? A ver, en ese momento estás focalizado. Non estás pensando no traballo, no xefe, na muller, ni nada. Aí está. Entón, o 95% da xente fai exercicio. Sí. E outro 5% é deportista. Esos dos que se moven. Sí. A ver, claro, dos que se moven. Despois hai moita xente que non é para nada activa, tanto xa non é por culpalos a eles, sino simplemente porque aí levamos un ritmo de vida que é prácticamente imposible. En moitos casos. O sea, somos moi sedentarios, nosos traballos son moi sedentarios. E sempre digo, eu traballo con, mira,
eu traballo con... Eu son funcionario da Xunta, xa o dixo ao principio, traballei con persoas discapacitadas, que é onde estou traballando ahora, no CAP, e traballei con xente maior. E canto máis movimento hai, mellor están as persoas. Dá igual que sean xente maior, mental e físicamente. Máis movimento, mellor están. Estamos feitos para movernos. Iso é un tema superinteresante, o tema dos ia me saír en portugués, das persoas adultas, dos idosos, das persoas adultas, de que hai comparación, hai un estudio que compara o músculo dunha persoa maior deportista e dunha persoa xoven e son idénticos, ou seja, casi non hai cambios. Sí. Entón, a diferencia non é a idade, é o que te moves. De feito, o importante... Vámonos facer, a ver, isto é así, vámonos facer todos vellos, vamos morrer todos, pero o importante é como chegamos aí. É dicir, eu prefiero atarme as zapatillas eu na miña cama que non facelo nun hospital, por exemplo. Que ao final vou a ter que acabar no hospital porque igual teño outra patoloxía, pero se intentamos xuntar... Se podes evitar o mellor. Claro, se xuntamos todas as papeletas para que non toque, pois mellor. Pois isto é un pouco que... hai que, creo que, concienciar a xente, non que sea todo o mundo deportista, porque todo o mundo non podemos ser deportista. Primeiro, porque non temos tempo. Segundo... Como se as recomendacións, que va, non te queda moito. Claro, non temos a sorte de poder vivir... Por exemplo, cando me dice, no, es que hai que ser, non sei que... Digo, vamos a ver, cando salen no Instagram, no Twitter, no, es que hai que ser positivo, todo o mundo... Eu me cago en tu puta madre, tes 20 anos, vives con teus pais, sabes, te podes levantar ás 5 da mañana a hacer yoga, ten dos fillos, casa, pagas facturas... Carallo, me descontando a mí. No, claro, eu por exemplo, tiña moito máis fácil toda esa vida deportiva e todo o rollo cando estaba en Países Baixos. Non tiña meus pais cerca, non tiña familia cerca, só estábamos Lucía Maseu, a Lucía encántalle ler, entón Lucía lía, dormía ata a tarde e eu, no tempo que Lucía dormía, eu sempre dicía, eu fago o deporte transparente a miña muller. Por qué? Porque ao mellor erguíame co sol ás 6 da mañá, arrancaba na bici, ás 10 estaba de volta, facía o almorzo e baixaba Lucía a almorzar. Claro, pero... Despois estaba Paxariño, ás 10 da noite estaba... Claro, pero, por exemplo, imagínate, vouche poñer un exemplo do meu día a día. Eu, por exemplo, cando teño turno de mañá, levanto ás 6:30 da mañá. Levanto-me ás 6:30, almorzo cando me apetece almorzar, marcho-me a traballar, veño ás 3:30, atendo as pequenas, fago unha horiña, escapo unha horiña e media, cando podo, porque é cando podo. Gimnasio tal, e as pequenas, sabes, o sea, e eu podo facelo, porque se teño un turno partido, onde faz? Onde tes esa horiña de escaparte? Non podes. Aí está, hai que ser realista, xente. Xusto, hai que ser realista. Non podes dicirlle a un tío de... Isto pasaba a mí cun un andaluz que tuve, que era unha dieta, porque o neno tiña 13 anos, e claro, tiña 13 anos, medía 1,60 m e pesaba 122 kilos, algo así. Claro, se leu o tema dos cartos, decime, claro, é que na casa só entra o meu salario. Claro, comprar un paquete de galletas saleme barato. Bueno, aí está. É moi barato comer mal. Claro, que lle dices tú a ese pai que só lle entra un salario na casa que ten que cambiar as galletas por unhas tostadas? Valen 3 veces as galletas. Claro, é que aí está o problema. 5 pezas de froita valen 3 veces o que un paquete de galletas. É que aí está o problema. Sí, o ambiente exosénico que se chama. Xusto. Sí. Xusto. Entonces, claro, hai que ser realista co que temos enfrente. Bueno, tú veralo moito tamén na consulta. Eu, o tema do deporte, pois, tiro co tema do nito, esos snacks de movimento, estas cousas de, bueno, polo menos, algo e máis que nada. Sí, a ver, mira, unha cousa importante, cando tes unha persona que che ven obesa que nunca fixo deporte, nunca poñes a facer deporte de golpe. Nunca. Pona a andar. Que diceslle, mira, que che gusta, a bicicleta ou andar? Depende do que lle guste. Se lle gusta a bicicleta, pon a facer 20 minutos de bicicleta, 15. Solo. E logo hai outra cousa. Salvo que estea moi emocionada. Perdón, Sandra. Se está moi emocionada, bueno, pois que vaya regulando ela. Porque agótase. Non hai nada peor. Isto dixo unha persona.
non hai nada peor que che soben 50 kilos e que te poñan a tope. Sí, non, Levas porque 50 kilos encima tes da que mochila. mover Desmoraliza todo ese moito. peso. Mm. E hai outra cousa que os gimnasios, os centros de adestramento son un pouco friendly. O sea, é raro atopar un bo monitor que se xa consciente de como levar unha persoa con obesidade ou con sobrepeso. Sí, E teña a sensibilidade de... sí. Vale, iso tamén, hai moitas mulleres que teñen vergonza de ir, cóstalles porque se sinten mal, se sinten xulgadas. A ver, eu son moi antigua usanza. É dicir, eu podo ir entrenar con a camiseta de licor café. E vou estar tranquilo, Sí, como Leo Harlem, ¿no? Sí, como sí, sí. podo ir tranquilamente. De feito, outro día fun entrenar con a camiseta bella de Scotty de Cutty Shark, algo así era, non me Bueno, acordo. eu fixera unha ruta ciclista por Países Baixos que levara a Agora do gorra, Ratibro. levara a gorra de Biona. Pero claro, ali non sabía nin Dios. Cristo que era Claro. Biona. Iso agora... A gorra de Biona. Pero eu vexo tanto por chicos como por chicas, algunhas veces aquelo parece carallo un desfile de modelos. Ui, es que van maquilladas, a mí iso me mata. Sí, e hai unha cosa que nunca entender, sobre todo nas mulleres, o maquillaje. Digo, como vas maquillada a entrenar? Ademais, Cada un, a ver, cada un vai como quere, quero decir, non che bendita parece, liberdade. Gerai, que se unha muller que leva a non ser que leve unha mascarilla destas da hostia, no waterproof da hostia tal, pero si adestra como ten que adestrar, aí hai panda. É dicir, ten que haber mapache. Bueno, ese día hai cousiñas que paren Bueno, para sí, isto. o que ti queiras, pero Waterproof. what the fuck. A ver, eu podo vos decir unha cousa. Eu iba aquí a un centro de CrossFit que a mí sempre me gustou, aparte son xente, non vou dicir o nome porque non sei se pode facer publicidade, pero son maravillosos. Sí, home, tira. Chámase Sí. CTX, aquí en Lugo teñen varios locales. Aparte de ser un centro de CrossFit que a min gustame moito, os dueños son chapó, vale? O sea, Falan son, galego. Hai pouca xente que fala en sí, galego. sí que falan, sí. Pois a tope con eles. Sí. Falles publicidade. Teño que reconocer que as chavalas que iban ali maquillaxe non levaban. Non levaban maquillaxe, porque ali sudabas como un cabrón. O sea, É que o que ten. É que é o rollo, é dicir, se ti eso sí, os modelitos, a ver, había Antes muerta que sencilla. Había dúas cosas que hai que poñer en cuestión. Había un centro que é máis urbán, que aí sí que iban con modelitos, e había o centro do CEAO, que é o que vas aquí o CEAO australiano. Vou ter que marcar o directo como que ten publicidade dentro, por culpa do Pusky. Como se chama o CEAO? Ese o típico de ir a facer zumba, esas cousas. O chino Antonio. É un polígono, aí está, é o polígono industrial do CEAO, que non me salía a palabra polígono industrial. Bueno, tú ibas ao polígono industrial, claro, e aí era unha nave de polígono industrial, a calefacción brillaba pola súa ausencia. Aí non ibas de modelito, aí ibas abrigado porque facía frío en inverno, menos 3 grados, sabes o que te quero decir? Pues carallo, agarrabas a pesa e dicías tú, ostras, Pedrín, sabes, esto... Hai que quentar. Uns quentadores aquí de franela, como decía Leo Harlem justamente, pues non villan mal. Claro, tamén depende do momento. Pero se vas a entrenar duro, o maquillaxe non che pode durar moito. Porque teño salido aí sudando como un porco. Di aquí tuiteiro que para onde vai o suor se recebas a cara de maquillaxe. Porque ese é un... hai maquillaxe non comedogénico e non pasa nada, non se vai. Hai moita cousa aí, non pasa nada. Ben. Bueno, xente, que? Hora e pico levamos. Non chamou ninguén, Non chamou ninguén. Non nos queren. En Noveira non chamou, Pero na intimidade. Bueno, quedou vos claro que non sodes deportistas, non? Exactamente, non somos deportistas. Non somos deportistas. Gerai Román, moitísimas grazas. Hoxe non vimos a Gerai comentando no chat. En verdad. Onde andará? Non estaba. Que mal, tío. Que baixón, non o tivemos no directo. Eu quero darlle as grazas por vir porque costoume facer chantaxe 4 jamones, tal, non quería vir.
O sea, ten cesta. Este ano ten cesta. Cóstame moito todo o que é tema de Pero social. o pasaches ben, non? Sí, Xa está. no, eso non. Xa está, xa foi. Sabes que podemos mesmo en tempada alta, aí para antes do verán, podemos facer unha segunda, un Sí, recuento. non, eu estaba pensando que sería guai chamalo para falar diso da nutrición deportiva, pero na xente maior, nos adultos, que casi nunca falamos diso. A que chamas adultos? Porque claro, Claro, veña. Más maiores que nós. 65, 70. Como 20 Oito. anos maiores que nós. De 60 para arriba. Pois mira, é un tema que cada vez que vou ao xinasio, cada vez hai máis xente maior e cada vez me alegra máis. Eu vou, fai 2 meses, unha conversación de 2 paisanos que me encantou. Chegaron 2 paisanos ali cambiándose e tal. Bueno, os dous, a historia é un pouco para poñer XX. Os tipos ali en pelotas, un mirando para outro, falando os dous cara a cara. Dice, pois sí, eu fui un outro día ao traumatólogo, tiño uns dolores así polas costas e tal, fui un traumatólogo e tal, e díxome que igual teñan que operar, que teño unha hernia fiscal. Eu supuxen que era discal, pero bueno. Bueno, igual a fiscal, ti deixo. O xerja, Eu como estaba dices. oindo tal. Empecé a facer eso aí arriba, o das posturas raras, eu entendín que era yoga, porque supoño que era yoga. Sí, falles moi ben, pilates e o yoga, sí. E volvín despois e tal, e díxome que todo estaba moi ben, que xa non teño dolores e tal, e non me teño que operar. E fonlle dando voltas ao tema, digo, isto, se o vamos introducindo na sociedade, como se está introducindo pouco a pouco, un deporte por saúde, pode aforrarnos Moito diñeiro a sanidade. xa non cartos, senón sufrimento para nós, tío, sabes? persoal, sí. Sí. E cartos. Nesta canle bancamos por os dietistas e os nutricionistas na pública e tamén os monitores o deporte. Bueno, sí. Xa viches que aquí nos Sergas van baixar a 45, había 95 nutricionistas e van nos baixar a 45 ahora. Sí, digo tamén, van quitar 3. No xerja, como di un vello ali na Lobeira. Sí, e na Xunta non hai. Na Xunta non hai que? Non hai nutricionista nin dietista. Na Xunta fai o menú o cociñeiro. Claro. E na Armada tamén. Efectivamente. Por favor. Así está. Que tonterías tenemos. Eu teño que dicir unha cousa, no que a pesar eu acórdome dos emoticonos, gastounos todos, os emoticonos de Sandra cando lle mandaba os menús da semana, de onde estaba destinado, que me poñía, vou ter que falar con esa xente, porque isto non é dieta nin é nada. Hostia, é que a ver, Eu fatal. o ano pasado nun cole aquí de Lugo, xestionado pola Xunta, eu mon pai co menú e botei as mãos á cabeza. O sea, de 5 días, 4 eran carne vermella. No, ainda peor. 4 eran fritos, pero fritos de croquetas empanadillas, croquetas con non sei que, e despois, eso de primeiro, e despois de segundo, pois 3 carne vermella, 2 pizza, ou outro pizza, e así, era como trágame. Sí, traballei eu vendo menús da Xunta e sí. Creo cho ben. Creo cho ben. Despedimos. Claro, que teño que ser. Gerai, non te vayas, acaba o programa e falamos despois. Eso, non cortes, que aí falamos por detrás. Entón, grazas a todas, a todos, grazas Puskis pola publicidade, pola publicidade de espera. Grazas Puski pola publicidade de Kebab Las Palmeras. Gran Vía 44, Vigo. Igual está rico. Un que va cuidado, eso desatasca calquer cousa, Eso desatasca cañería. Bueno, eso, vémonos o vindeiro mes que teremos programa tamén, non sei de que imos falar aínda, nin que imos facer, nin que non. De seguro que este ano non imos comer polvoróns, ou non tantos como outros anos. Algún sí, Sandra, pero non tantos. Os de limón. Os de limón. Sí, máis de limón. Eu tamén.
polvorón especial. Eu son do especial. Non, limón, os de limón. Eu son de limón, sí. E iso que non me gusta moito, teño que reconocer. Bueno, iso, quédanos decembro e entramos no 2024 más un, 2020 e premio. Como digo sempre, vémonos noutra, rapazada. Moitísimas grazas por estar aí, moitísimas grazas por estar na Dietista Lobeirista, con Sandra, con Gerai Román hoxe, e con Fran da Lobeira, este deportista e streamer galego que fai de host neste programa. Thank you. Vémonos outra, and hacks. Jesus. Bye, bye. Bye, bye. Non sei, eu dinlle o botón. Non te queixes, vou, eu vou instalar. Non te deixes, vou. Veña, coméis, que non hai máis nada. Eu vou instalar.